Estamos no Manuel Manuel. A tapa chamase unha foliada mariñeira. Os ingredientes están aquí feitos con un fondo de aceite, allo terno, cebola, cenoria. Isto todo vai fondeado. Entonces, o que é a tamboriña, o mexilón e o langostino. Antes ponos salteados, leva un brandy. Entonces, ao ter este recheo feito, como vedes aquí, pois temos unhas patatas de quenevé. Témolas previamente pochadas. Entonces, metemos unha patata por debaixo. Entonces, ahora botamos unha capiña deste recheo. Seguimos botando hasta conseguir que isto este cheo hasta arriba, non? Entón, ahora no momento que a temos chea, ahora é cando lle botamos as salsas. Bótame aí unha poquinha de salsa aí por encima, así. E agora a salsa de pimentos vermellos. Así unha lado por outro. Este é o remate final.